vamos a falar dun caso dun paciente varón de 70 anos, exfumador e exconsumidor de alcohol, como antecedente máis relevante un carcinoma escamoso de hipofarinxe estadio 4A que foi diagnosticado en setembro de 2023 e que recibiu tratamento con quimiorradio ata novembro dese mesmo ano. Como outro antecedente así máis relevante, presentaba un trastorno da personalidade que requireu ingresos múltiples tanto en psiquiatría como na UCI por varios intentos autolíticos. O paciente presentou dende marzo de 2024 varios episodios de edema supraglótico que requiriron ingreso e tratamento con corticoides. En maio de 2024 tamén se realizouse un PEC-TAC porque se sospeitaba a recidiva da neoplasia, pero pudose descartar posteriormente mediante realización de biopsias. E o día 31 de xullo de 2024 volve a ingresar por un novo episodio de edema supraglótico que se manexa inicialmente con corticoides. O paciente nesta ocasión presenta tamén odinofaxia e dor cervical irradiado a hombro bastante intenso que require tratamento con opioides. Esa imagen que vedes de aquí é a fibro que se lle fixo ao paciente durante o ingreso, que se ve aquí o edema supraglótico. Durante os primeiros días do ingreso, a verdade é que o paciente persiste con ese edema, pero mantense asintomático a ese nivel, polo que se mantén o tratamento con corticoides ata que o día 4 de agosto o paciente comeza con disnea e taquimnea e é necesario realizar unha traqueotomía cirúrxica urxente ese mesmo día. Nos días seguintes, o paciente persiste con esa odinofaxia que ingresara e aparece unha disfaxia que evoluciona posteriormente á afaxia. Faiselle unha fibra, o que se ve que o paciente ten incapacidade para manexo incluso da saliva e vese tamén a aspiración de alimento a vía aérea, polo que se decide colocar unha sonda nasogástrica para iniciar nutrición enteral. O día 9 de agosto o paciente inicia con datos de infección do traqueostoma, ten datos de infección local con mal olor, entón iniciase a antibioterapia con amoxicilina clavulánico. Retíranse unhas mostras para cultivo e nese cultivo crece un Fusobacterium e unha prebotela. E o día 27 dese mesmo mes o paciente presenta deterioro clínico franco, inicia con insuficiencia respiratoria, hipotensión e alteración do nivel de consciencia. Ingresa nese momento en UCI con diagnóstico de shock séptico e necesita soporte respiratorio con ventilación mecánica invasiva, soporte hemodinámico con aminas vasoactivas e decídese tamén nese momento un cambio de antibioterapia a meropenem e nimesulid. Nese momento tamén se fan unhas probas complementarias para intentar orientar un pouco o diagnóstico. Realízase un TAC cerebral, que é normal, un TAC de cuello, no que se ven unhas burbullas aéreas a nivel do músculo largo do pescozo, máis do músculo escaleno anterior, e ademais vense tamén unhas burbullas aéreas no espazo epidural. Isto fai que se planteen as posibilidades diagnósticas de miositis ou fascitis necrotizante fronte á posibilidade dunha necrosis mucosa ou unha fístula. Pero si é verdad que nesa proba de imaxe non se demostra ningún traxecto fistuloso. Tamén se lle realiza unha punción lumbar por esa alteración do nivel de consciencia co que ingresa o paciente, que é compatible cunha meningite bacteriana que posteriormente vemos que é causada por unha Morganella morgani. Mándanse tamén outros cultivos, como un cultivo de esputo, no que se aílla unhas pseudomonas, e uns hemocultivos que son positivos tamén por unhas pseudomonas para un streptococcus e para unha parvimonas. Con todo isto, decídese cubrir tamén con doble cobertura antipseudomónica con unha tauramicina que se añade ao tratamento con mero e con line. Tras 24 horas de ingreso na UCI, o paciente presenta certa estabilidade clínica e decídese retirar a sedación para facer unha valoración neurolóxica que non se pudera facer previamente, e o que se objetiva é un déficit sensitivo motor de nova aparición. O paciente presenta estímulo doloroso a nivel de C5 e superior, pero ten este estímulo doloroso abolido inferiormente, é capaz de levar os membros superiores contra a gravidade, pero non contra a resistencia, e presenta unha paraplexia.
Por este motivo, pois, decídese facer unha resonancia cervical urxente de cara a descartar patoloxía a nivel cervicomedular, e o que se ve na resonancia, que esta daqui a do paciente, pois vemos como unha osteomielite, unha espondilodiscite a nivel de C5, C6, con un acceso retrofarinxeo que se estende desde C4 a T2, e unha afectación, unha alteración no sinal a nivel do cordón medular compatible con unha mielitis de C3 e T2. Neste momento, pois decidese comentar o caso cos compañeiros de neurocirurxía do CHOAC para valorar se precisase tratamento pola súa parte, e como non ven compresión medular, pois non creen indicado tratamento quirúrxico nese momento. Pois tamén se decide comentar cos compañeiros do Torrino deste hospital de cara a intentar control do foco, e decidese realizar a intervención o día 29 do 8 realizando pois, unha cervicotomía, un drenaxe do acceso retrofarinxeo e unha larinxectomía total. Durante a intervención tamén describen pois, a presencia de unha necrosis a nivel da parede posterior da faringe que entra en contacto co corpo anterior vertebral, e ven moita destrucción ósea a nivel dos corpos de C5 e C6. Na intervención tamén se manda unha mostra para cultivo do pus do acceso, no que se aísla tamén unha pseudomonas e un streptococo constellatus. A evolución posterior do paciente, a verdad que veu marcada por unha progresión a un shock medular. Necesitou soporte hemodinámico, e o paciente tamén presentaba bradicardia, necesitou soporte con perfusión de leudrina. Decídese o día 2 de setembro por realizar unha resonancia de control na que se ve unha evolución radiolóxica desfavorable, con un aumento da extensión da mielite que xa vai desde C4 ata T2. Desde C3 hasta T4. Neste momento baréxanse varias posibilidades, e o que se decide é comentar cos compañeiros da unidade de lesionados medulares de Coruña para ver se o paciente se beneficiaría de algún tratamento específico pola súa parte. Decídese o traslado do paciente a Coruña por este motivo. Como o paciente estaba recibindo soporte hemodinámico, pois inicialmente trasládase o día 6 de setembro á UCI de Coruña para facer un seguimento conxunto xunto ca unidade de lesionados medulares. A súa chegada ali, o paciente valorado por estes últimos, diagnosticando unha lesión medular completa a nivel neurolóxico C4. O paciente mantense, está ingresado dende o día 6 ata o día 20 na UCI, e durante o seu ingreso presenta certa estabilidade clínica, sobre todo desde o punto de vista infeccioso, xa que normalizan os reactantes de fase aguda, non se aíslan novos gérmenes a nivel microbiológico, e pódese manter durante todo este tempo o paciente en monoterapia con meropenem. O día 29 é trasladado á unidade de lesionados medulares, e como datos máis característicos durante o seu ingreso nesta unidade, pódese retirar a principios de novembro, pódese retirar o soporte con ventilación mecánica invasiva, e é necesario colocar unha apega ao paciente porque se ve imposibilidade para o uso da vía oral. De feito, o paciente na exploración vese que ni siquiera é capaz de tragar a súa saliva, non manexa ben nin a saliva. Durante o ingreso presenta novas complicacións infecciosas. O día 21 de novembro diagnostícase mediante TAC dunha celulite bilateral cunha parotiditis secundaria. Por este motivo engádese tratamento con linezolid, o meropenem que estaba recibindo o paciente, e a pesar deste cambio antibiótico, o 27 de novembro presenta un deterioro clínico de novo con presencia, aumento das secrecións purulentas, febre e aumento outra vez de reactantes de fase aguda. Volvese a realizar un cambio de antioterapia con ceftazidima viactam, metronidazol e linezolid, pero o paciente non acada ninguna estabilidade clínica. Por este motivo decídese realizar unha nova resonancia de control. En esta resonancia xa se ve a úlcera a nivel posterior, da parede posterior da hipofarinxe, que entra en contigüidade co corpo vertebral a través dunha fístula faringoesofáxica vertebral. Tras estes achados, decídese facer unha sesión conxunta entre a unidade de lesionados medulares
e o Otorrino de Coruña para valorar as opcións terapéuticas que ten o paciente. É desestimado nese momento para opcións cirúrxicas debido a que hai un elevado risco de mortalidade e ademais non ven que ningún posibilidade de recuperación das lesións neurolóxicas que presenta o paciente. Propoñen unha alternativa que sería tratamento con oxigenoterapia hiperbárica e é valorado polo médico da Cámara Hiperbárica daqui do Hospital Naval, pero tamén se desestima esta opción porque non é un tratamento único, senón que sería un tratamento adxuvante á cirurxía e como tratamento único non ten ninguna utilidade. Entón, finalmente, sin ningún tipo de opción terapéutica, decidese traslado ao seu centro de orixe que se leva a cabo o día 30 de decembro. Durante o ingreso que ten o paciente aquí na unidade de enfermedades infecciosas, presenta deterioro clínico progresivo, con dolor de difícil control, a pesar de tratamento opioide con a dosis elevadas, disnea persistente, mal manexo de secrecións que implican múltiples infeccións con casi esgotamento das terapias antimicrobianas e finalmente decidese a adecuación do esforzo terapéutico e falecendo o paciente neste mesmo mes de marzo. Entón, aquí quixen facer un resumen dos diagnósticos do paciente. O paciente presentou unha lesión medular completa, nivel neurolóxico C4, secundaria a osteomielite e a espondilodistite a nivel de C5 e C6 con mielite por contigüidade, de onde unha necrose da hipofarinxe secundaria ao tratamento con radioterapia que recibira o paciente. Diagnostícase tamén a fístula faringoesofáxica vertebral residual que non é reparable cirúrxicamente. Aquí debaixo quixen poñer o que para min é a línea cronológica da evolución do paciente, que se ben é verdad, igual non o podemos saber exactamente se foi así. Eu creo que é o esquema máis probable. O paciente empezou cunha necrosis da hipofarinxe secundaria a radioterapia que implicou unha infección dos espazos profundos do pescozo que levou por contigüidade a unha espondilodistite e osteomielite con mielite secundaria e finalmente é o diagnóstico da fístula e do acceso retrofarinxeo. E a partir de aquí quixen facer unha revisión do que para min son os puntos máis claves deste caso que probablemente nos poidan axudar no futuro para o diagnóstico e o manexo de pacientes con este tipo de patoloxías e quixen empezar pola infección dos espazos profundos do pescozo. Dentro deste tipo de infeccións diferenciamos dúas, principalmente as retrofarinxias e as prevertebrais. Ambas comparten determinadas características comuns, pero si ben é verdad que as retrofarinxias fan pensar nunha infección de orixe principalmente a nivel da orofarinxe e as prevertebrais están xeralmente asociadas a unha afectación primaria da columna cervical. Puxen aquí uns datos anatómicos relevantes que me parecen para comprender ben o caso é que a distancia entre a parede posterior da farinxe e o borde anterior de C2 é só dos 7 milímetros e a distancia entre a tráquea e o borde anterior de C6 dos 22 milímetros. Como vedes, aquí hai unhas relacións moi íntimas entre todas estas estructuras que parece que no caso do noso paciente xogan un papel bastante importante porque a infección a nivel dos espazos profundos do pescozo provocou unha destrucción das fascias cervicais que separan ambos compartimentos e fixo que a infección progresase e produce toda a afectación que presentou o paciente. A clínica principal deste tipo de infeccións é a dor intensa a nivel cervical, con rigidez asociada e frecuentemente tamén presentan odinofaxia e disfaxia secundarias á inflamación local. En caso de que o paciente presente edema ou compresión da vía aérea, tamén presentaría disnea e estrido. A microbioloxía principal deste tipo de infeccións son infeccións polimicrobianas con flora mixta aerobia e anaerobia, principalmente procedentes da orofarinxe. Entre os microorganismos aerobios destacan os streptococos do grupo viridans e os streptococcus piógenes. Tamén, aínda que son menos frecuentes, se poden ver as pseudomonas, como era no caso do noso paciente. Entre os microorganismos anaerobios destacan a Prebotella e Fusobacterium, que como vedes eran os que salían nos cultivos do paciente. O diagnóstico
o máis importante para o diagnóstico é a sospeita clínica, non? Fixarnos nas manifestacións clínicas e a partir de aí realizar unha serie de probas de imaxe e uns estudios microbiolóxicos que nos poidan dirixir o tratamento. A proba de imaxe de elección é o TAC con contraste porque é o que nos axuda a delimitar a extensión da infección nos tecidos profundos do pescozo e ademais axúdanos a identificar a presenza de gas ou pus encapsulado. Para os estudos microbiolóxicos sí que se recomenda sacar mostras mediante punción ou drenaxe cirúrxico para envío para cultivo e ademais de sacar hemocultivos. Vale, como tratamento, por un lado vamos ter o tratamento antibiótico que inicialmente hasta os resultados microbiolóxicos vai ser empírico e o que vamos a cubrir son os microorganismos máis frecuentemente causantes da enfermedade. Como primeira liña podemos usar amoxicilina ácido clavulánico, penicilina G sódica, cefazolina xunto con metronidazol ou ertapenem. En caso de pacientes alérxicos á penicilina poderíamos usar clindamicina asociado ou non a levofloxacino. En pacientes con comorbilidade importante, con inmunosupresión ou con que recibisen antibioterapia recente, habría que usar pautas que cubrisen os bacilos gram negativos e estafilococo aureus como piperacillina tazobactam, meropenem e incluso habría que considerar engadir cobertura frente a estafilococo aureus METIR con dapto ou linezolid. Outras medidas terapéuticas que podemos levar a cabo serían o desbridamento ou o drenaxe cirúrxico, que estaría indicado en pacientes con infeccións que non presentan boa evolución tras 24-72 horas de haber iniciado o tratamento antibiótico empírico, en caso de ver nas probas de imaxe tecido necrótico, pus ou gas, e nos casos nos que exista evidencia de compromiso da vía aérea. Neste último caso tamén sería recomendable valorar a vía aérea mediante laringoscopio flexible para ver se sería necesario a realización dunha traqueostomía e, aínda que o seu uso controvertido, poderíase usar como tratamento dos síntomas corticoides sistémicos. E trouxen aquí esta revisión sistemática que se levou a cabo no 2019 na que quixeron avaliar o uso dos corticoides sistémicos en diferentes infeccións cervicofaciais. E o que se veu que na parte das infeccións dos espazos profundos do pescozo, sí que é verdad que alivian os síntomas e non hai un aumento nin dos efectos adversos nin da morbimortalidade, pero non se observa un claro beneficio ou un claro impacto na evolución normal da enfermidade. O que viron, as conclusións ás que chegaron é que non se poden acadar unhas conclusións claras debido a que hai unha falta de homoxeneidade tanto nas dosis de corticoides administradas como nas diferentes tipos de infeccións. Entón, non encontrei ningunha evidencia que apoie o uso dos corticoides. Como segundo punto, quixen revisar tamén a osteomielite vertebral, que, como sabedes, é unha infección dos corpos vertebrais que tamén se asocia frecuentemente á infección dos discos intervertebrais. E incluso se pode extender e formar abscesos epidurais, abscesos do psoas, incluso meningite, como foi no caso do noso paciente. Podemos clasificar a osteomielitis vertebral en osteomielitis pióxena, que é a máis común e é provocada por patóxenos que producen pus, e en non pióxena, que sería provocada por xérmenes que producen granulomas, como Mycobacterium tuberculosis, a brucela ou os fungos. Esta patoloxía é máis frecuente en homes, en varóns por riba dos 50 anos, veuse un aumento da súa incidencia nos últimos anos, aumenta tamén a incidencia ca idade e veuse un aumento da incidencia nos últimos anos debido a unha maior poboación con factores de risco para o seu desarrollo, que serían, como ben vimos, pacientes con máis idade, pacientes inmunodeprimidos ou pacientes que desarrollan bacteriemias por dispositivos intravasculares. En canto a patoxenia, esta infección pode producir principalmente por tres mecanismos. O máis común é a diseminación hematóxena, que se produce desde dun foco distante de infección. Calquera infección que produza unha bacteriemia pode provocar unha osteomielite.
Afecta principalmente ás vértebras lumbares, seguidas das torácicas e por último as cervicais. Tamén se pode producir diseminación por contigüidade dende unha infección dun tecido brando, como no caso do noso paciente, pois no caso que vimos, pois unha necrosis da farinxe, por incluso unha perforación esofáxica, unha infección do espazo pleural, entre outros. E tamén se pode producir por inoculación directa, dende traumatismos ou procedementos invasivos, como unha cirurxía, a colocación dun catéter epidural ou a realización dunha punción lumbar. A manifestación clínica principal, pois, novamente, é a dor de espalda de inicio progresivo de características inflamatorias que se exacerba a palpación das apófisis espinosas. No caso de que haxa invasión epidural, pois o que vamos a ver é dor con radiculopatía e incluso síntomas neurolóxicos como déficit sensitivo, déficit motor ou perda de control de esfínteres. Isto último é máis frecuente en caso de afectación dorsal ou cervical. E a febre, pois, si ben está presente na mitad dos casos, pois non se pode descartar non se pode descartar o diagnóstico se hai ausencia de febre. Bueno, en canto a microbioloxía, pois esta patoloxía suele estar causada por un único patóxeno, dado que o seu mecanismo máis frecuentemente provocante é a diseminación hematóxena. O Staphylococcus aureus é o patóxeno máis frecuentemente causante desta patoloxía, seguido polos bacilos gram-negativos entéricos en caso de pacientes que se lles fixesen procedimentos urinarios ou que presenten un cáncer a este nivel. Menos frecuentemente sería a Pseudomonas, que era que se aislaba no noso paciente, ou incluso patóxenos que producen granulomas como o Mycobacterium tuberculosis. Isto xa sería bastante máis raro. O caso da brucela, que sería en zonas endémicas, e a salmonela, que se ve en África e no sur de América, pero que aquí non é frecuente. O diagnóstico, de novo, o principal é a sospeita clínica. Temos que sospeitalo nun paciente que aparece con dor de espalda intenso de nova aparición ou progresivo que non mellora co tratamento habitual, e máis é un paciente que se presenta con febre, con bacteriemia ou con síntomas neurolóxicos. Bueno, moi importante o diagnóstico por imaxe, porque o diagnóstico sindrómico e clínico é radiolóxico. A proba de elección é a resonancia, porque se ve moito mellor, é moito máis sensible para visualizar a afectación ósea e ademais as complicacións asociadas como os abscesos epidurais. O TAC con contraste tamén sería unha opción válida en caso de que a resonancia non estuvese disponible, pero é verdad que hai que saber que para os abscesos epidurais ten unha alta taxa de falsos negativos. E tamén se podría realizar estudos de imaxe nuclear como unha gammagrafía ou un PET-TAC. Moi importantes tamén, desde logo, o diagnóstico microbiolóxico para poder dirixir o tratamento antibiótico. Hai que mandar hemocultivos, no caso de que teñamos un xermen compatible un dos xermenes que vimos anteriormente nos hemocultivos xunto con imaxe radiolóxica e clínica compatibles, pois sería suficiente para o diagnóstico desta entidade. En caso de que non se documente unha bacteriemia, pois xa sería necesario a realización dunha punción ou dunha biopsia guiada por imaxe para sacar cultivos para enviar. E, bueno, como sempre, en caso de que haxa unha bacteriemia cos gram positivos, habría que descartar a presencia dunha endocarditis, sobre todo en pacientes con valvulopatías previas ou que teñan algún dispositivo implantable. O diagnóstico diferencial desta entidade faise principalmente con outros procesos infecciosos, como o absceso epidural ou o absceso dos psoas, que, como vimos, están frecuentemente tamén asociados, con outras patoloxías de orixe mecánica, como as enfermedades degenerativas, na que as dor xa sería nunha progresión máis lenta, e tamén habría que facelo con outras entidades como as metástasis óseas, nas que nas probas de imaxe, por exemplo, se vería unha maior destrucción ósea, ou fracturas por compresión vertebral, que o inicio da dor sería máis brusco e sospeitaríamolo en pacientes con factores de riesgo de osteoporose. O tratamento, por un lado, igual que antes, tratamento antibiótico empírico que cubran os xermes máis habituais, incluindo a posibilidade dun Staphylococcus aureus METIR. Habría que
de rutina non se cubren nin as pseudomonas, nin os bacilos gram negativos multiresistentes, nin os anaerobios, salvo que haxa unha sospeita clínica que nos faga pensar que poden ser os causantes da infección. A terapia recomendada empírica inicial sería vancomicina asociada ou a cefalosporinas de terceira ou cuarta xeración ou ciprofloxacino. E como alternativas teríamos a piperacilina, tazobactam ou carbapenémicos. A duración estándar do tratamento é de 6 semanas, salvo en casos na que a infección este relacionada con material de osteosíntese, na que haxa abscesos epidurais que non se drenasen ou na que nas probas de imaxen se vexa moita destrucción ósea, na que habría que prolongar a pauta incluso ata 12 semanas. E por outro lado temos a cirurxía, que se basa en tres pilares fundamentais, que son, por un lado, o esbridamento do tecido infectado e a evacuación dos abscesos presentes, a descompresión urxente en caso de compresión medular ou incluso, se fixese falta, a obtención de mostras para o cultivo microbiolóxico. As indicacións principais son pacientes que teñan síntomas neurolóxicos, na que haxa abscesos epidurais tamén habría que facer cirugía, en casos de dor intratable con o resto das terapias. E, aquí puxen un poquinho o curso clínico habitual da enfermedade. Obviamente, o factor máis indicador ou máis fiable de que hai unha boa evolución clínica é a resolución ou o descenso gradual da dor. En caso de que se intensifique este ou que non mellore, temos que chamar a atención ou incluso que se produzan síntomas neurolóxicos que non estuvesen presentes. As probas de imaxe non están indicadas de forma rutinaria para o seguimento da enfermedade porque, como vedes aí abaixo, a nivel radiolóxico poden presentar empeoramento aínda durante unhas semanas a pesar de haber iniciado un tratamento adecuado. Si estaría indicado a realización de probas cando vemos unha falta de resposta ao tratamento para valorar se houbese abscesos que previamente non se visen que houbese que drenar ou inestabilidade vertebral que precise cirurxía. Tamén quixen facer unha pequena revisión sobre a lesión medular non traumática, que, como sabedes, é bastante menos frecuente que a traumática. Puxen aquí a definición de lesión medular, é a perda total ou parcial da mobilidade, da sensibilidade ou unha alteración do sistema nervioso autónomo causado por unha lesión a nivel medular de calquera etioloxía. Segundo a súa fase evolutiva podemos clasificar en agudas ou crónicas e segundo a afectación en completas ou incompletas. Esta de aquí é a escala da Asociación Americana, a escala AIS da Asociación Americana de Lesión Medular, que é o que mide o grado de discapacidade secundario á lesión medular. Divide en 5 grados, correspondéndose o grado A cunha lesión completa, os grados B, C e D serían lesións incompletas de diferente grado. Como vistedes antes, o paciente tiña unha lesión medular AIS A. Entre o 20 e 30% das lesións medulares son de causa non traumática, cunha incidencia que se estima entre 12 e 20 casos por millón de habitantes en España. De novo, é máis frecuente en varóns en maiores de 40 anos e tamén se ve un aumento da incidencia ca idade debido a enfermedades, sobre todo, degenerativas e vasculares. Entre as causas principais, como vemos, degenerativas, vasculares, como no caso das malformacións arteriovenosas, inflamatorias ou autoinmunes, como no caso da esclerosis múltiple, infecciosas, que serían os que vimos, os abscesos epidurais, a espondilodistite ou a osteomielite, e depois outras causas menos frecuentes serían xa as neoplásicas, causas metabólicas ou incluso congénitas. Dentro deste 20-30% das lesións non traumáticas, as causas infecciosas correspondense entre un 3 e un 9% do total. Poden estar causadas por diferentes patóxenos como bacterias, virus, fungos ou incluso parásitos, pero no 50% dos casos está causada por un estafilococo aureus. E logo, o diagnóstico, a historia clínica e a exploración neurolóxica é fundamental para intentar determinar o nivel da lesión e a extensión desta. Moi importante tamén o diagnóstico por imaxe. A proba de elección volve a ser a resonancia magnética, que nos axuda a localizar a lesión e incluso a veces nos pode dar unha sospeita do cal é a causa. Para o tratamento, a verdad que estuve buscando
se houvese algún tipo de tratamento específico da lesión medular non traumática, pero non encontrei nada concreto máis que pois que según a etioloxía habrá que poñerlle tratamento, non? Se é de causa autoinmune, pois habría que poñer corticoides, causa infecciosa, pois antibióticos ou antifúnxicos, e nos casos degenerativas ou neoplásicas, pois habría que evaluar a cirurxía. Como igual que na traumática, pois o manexo inicial sería estabilización hemodinámica, control do dor, evitar as complicacións posibles, non? E o tratamento a largo plazo pois vai depender da causa específica. É moi importante, pois, igual que na traumática, pois a rehabilitación para que o paciente poida mellorar a súa calidade de vida e a súa funcionalidade. E xa para acabar, pois quixen revisar un pouquiño o tema da fístula faringoesofáxica vertebral, que bueno, si ben é que é bastante frecuente os casos de necrosis post-radioterapia, pois a verdad que non encontrei en ningún, bueno, salvo este artículo, non encontrei ningún outro caso con este tipo de complicación. O que revisan neste artículo é un paciente de 56 anos que tamén é tratado con quimioradio por un cáncer a nivel de glotis, e 2 meses despois do tratamento pois presenta febre, dor cervical, debilidade do membro superior dereito e tamén disfasia. Fanlle unha resonancia para ver, bueno, o que ven na resonancia é un acceso epidural xa, é así un pouco para destacar que para o diagnóstico deste tratamento, dentro das probas complementarias que realizaron, pois realizaron este tránsito varitado, que foi o que lles diagnosticou a fístula que eles titulan esófago espondilorraquídeo. Bueno, así como un pouco dato, pois este paciente sí que foi ben con tratamento antibiótico, tamén se lle houve que suspender de maneira temporal a alimentación oral, e nas probas de imaxen de control que se lle realizaron, pois viron que xa non persistía nin o acceso nin a fístula. E para finalizar, pois quixen compartir estas conclusións con vos, que o diagnóstico destas infeccións pois é un reto clínico porque poden presentar unha rápida progresión e un desarrollo de complicacións moi graves asociadas. Un pouco os tips para recordar así, pois no caso das infeccións dos espazos profundos do pescozo, o toque de contraste e a proba de elección. Os estudos microbiolóxicos son moi importantes para dirixir o tratamento, e habría que valorar o drenaxe cirúrxico en caso de ausencia de melloría ou nos casos que vimos antes, gas, pus ou tecido necrótico. Bueno, a osteomielite vertebral é unha infección grave que frecuentemente se produce por diseminación hematóxena, o axente causal máis frecuente é o Staphylococcus aureus, e a resonancia sería a proba de elección, e bueno, habría outra vez tratamento antibiótico, e nos casos que comentamos antes, pois estaría indicada a cirurxía. Que a lesión medular non traumática pois é unha entidade bastante pouco frecuente, dentro dela pois as de causa infecciosa moito menos frecuente, e bueno, que a pesar de que sea pouco frecuente, pois habría que telo en conta sempre, porque as complicacións que pode provocar pois implican unha perda moi importante de calidade de vida e de funcionalidade dos pacientes. E bueno, pois que en definitiva todas estas patoloxías que vimos pois requiren un enfoque multidisciplinario, unha sospeita clínica temprana con uso excitado das probas e instauración de tratamento dirixido, pois son claves para o pronóstico destes pacientes. E nada máis, moitas gracias. Algúnha pregunta? ¿Tenéis alguna pregunta de los de aquí? Bueno, antes de nada, muchas gracias, Natalia. Creo que lo has hecho muy bien, una revisión de un caso complejo y un caso que no es el típico, y bueno, nos has dado de una manera muy clara y muy estructurada. Entonces, para los de que estéis en casa, que hay 5 personas conectadas, 5 personas, que vayan preparando las preguntas, que igual todavía están acabando de ver la presentación. Mientras tanto, Elena tiene la primera. En el manejo que sugerías y que sugiere la bibliografía, hablas de hacer un manejo quirúrgico de los abscesos epidurales, que en este caso no se hizo. Ya sé que
por lo que tú revisaste de la historia y de lo que ponían los diferentes especialistas, ¿por qué no se hizo? Bueno, o que describen os neurocirujanos, que son os que se comentou o caso con eles, é que non viron que ese absceso produce unha compresión medular subsidiaria de intervención. Se é verdad que revisando a bibliografía, pois, non falan que o absceso teña que facer unha compresión para drenalo. E tamén é verdad que, de feito, hai bastante controversia, é un pouco que comentei antes polo tema das relacións anatómicas, é que en moitas das probas poñen que o absceso é retrofaríngeo, non prevertebral, non estaría no espacio epidural. Pero, por exemplo, eu comentei cos compañeros de otorrino, bueno, vendo un pouco despois a posteriori toda a historia, había tal destrucción a nivel, como dixen, non, das fascias, que xa non era que non había dous compartimentos, xa non era nin retrofaríngeo nin prevertebral, era toda unha continuidade. E, bueno, o que comentan é iso, que como non había compresión, pois que non viron indicación e non podo dicir moito máis. Sí que é verdad que na biografía pois, pon que presencia de absceso epidural que sería candidato a drenaje. Bueno, sí é verdad que os otorrinos drenaron o absceso. Foron os que se meteron e drenaron, pero neurocirugía, pois, non sei. Alguna outra pregunta? Que raro, Antonio. Yo te quería hacer una pregunta sobre la lesión medular no traumática. Hablas ahí de que el tratamiento al final es un tratamiento etiológico, ¿no? Dependiendo de la causa de la lesión medular no traumática. Pero en cuanto al tratamiento de soporte, yo te quería preguntar, ya que además este paciente estuvo ingresado en la UCI, hablas ahí que estuvo ingresado en la UCI del CHUAC, no sé si fue allí o aquí donde estuvo con noradrenalina y estuvo con isoprotenerol. Fue aquí. En estos pacientes no traumáticos hay que mantener una cifra de tensión arterial objetivo para mantener una presión de perfusión medular o no se tratan de la misma manera que los traumáticos. No sé si has leído algo al respecto, porque yo sinceramente no lo sé. Pois eu tampouco sei porque o estuve revisando e non encontrei nada específico da non traumática. Eso sí que eu quixen buscar especificamente, pero é verdad que non encontrei nada. Ou encontrei moi pouca bibliografía sobre a lesión medular non traumática, casi todo é traumático, e o único que fan referencia pois é o que puxen, o tratamento específico, comentan control hemodinámico, non sei a que se refieren, se hai que manter unha presión de perfusión medular, se non o sei, non encontrei nada que fixese referencia. Non podo responder esa pregunta. E busquei no... de verdade que busquei, pero non encontrei. Non teño evidencia para justificarse que necesite eso. Dos preguntas. Irene pregunta, con respecto a la lesión medular aguda no traumática, esta que pregunta Irene es un poco de lo que acabamos de hablar. ¿Cuál debería ser el objetivo de tensión arterial media, ¿no? Bueno, con todo esto que has dicho, ¿cuál sería el objetivo de tensión arterial media? ¿Dirías algún objetivo de tensión arterial media? Por encima de 90 milímetros de mercurio. Pregunta Hugo, con el retroscopio en mano, ¿detectaste algún aspecto del manejo que harías diferente? ¿Algún cambio de manejo diferente al que se hizo? Bueno, probablemente, visto ahora que parece todo moito máis fácil despois de haber revisado todo, pois igual este paciente houvese requerido unha resonancia antes de que empeorase tanto, non? Que necesitase, pois, que entrase en shock séptico.
visto agora que é moi fácil. E logo, pois, polo que comentamos, pois, probablemente igual o acceso pois habría que, bueno, foi drenado, pero igual pois non sei se habría que facer unha valoración por parte de neurocirugía, non só de otorrino, non sei se houvese cambiado algo. E bueno, vendo o caso do outro paciente con este tipo de complicación, pois igual intentar buscar con unha proba non dirigida pois a posibilidade dunha fístula. Eu non sei se houvese pasado menos tempo hasta o diagnóstico da fístula, sí que se pudese haber tratado. Probablemente eu creo que non, polo que comentan nos cursos clínicos os otorrinos, probablemente non tuvese opción quirúrgica de ninguna maneira por como estaba afectado, pero non sei, por intentar máis cousas para que a evolución fose un pouco distinta. Vendo que pois hai casos, ou hai un caso, no que a evolución foi boa. E non sei se é, bueno, igual é que é moi distinto o caso, pero bueno. Bueno, moitas gracias a todos.